Hola, son Manuel. Benvidos ao meu canal. Creo que non subín aínda ningún vídeo. Hoxe vou falar sobre unha canción. Como creo que van ser as dinámicas de todos os vídeos que suba, realmente é unha recomendación musical, pero voulle dar como un trasfondo un pouco máis profundo. Moitas veces vai ser político ou histórico, porque é do que sei e é no que penso, pero, imagino que non necesariamente. Da canción da que vou falar é Yo pisaré las calles nuevamente, de Pablo Milanés, e en particular unha grabación en vivo, nun concerto en Argentina, grabado no 84, pero creo que se publicou no 2008. Al menos así parece en Spotify, non me pillades máis información. Esta é unha grabación moi interesante porque Pablo Milanés e Silvio Rodríguez, que tamén participan nese concierto, son os primeiros artistas cubanos abertamente antiditadura militar que houbo en Argentina despois da caída do réxime militar. Isto é no 84, creo que o réxime militar cae no 83. Tiña que ter isto mirado, pero non mirei porque son vago. Entón é unha grabación moi interesante porque realmente se ve este júbilo, este sentido de liberación que existe entre os asistentes en vistas pois da recién chegada liberdad democrática, non? Pasan dun mundo no que por falar abertamente a favor de pois políticas de esquerdas antiimperialistas son brutalmente reprimidos. As historias de represión na Argentina do réxime militar son historias de terror que, pódense ver en múltiples películas, hai múltiples testemuños do que ocorreu. E isto é despois deso, non? Esa celebración, esa alegría despois da liberación democrática. E nese sentido, pois, esta canción creo que é a primeira que tocan, porque é a primeira do primeiro disco desta grabación. Entón, é moi boa, porque a canción trata sobre o que foi o golpe militar en Chile no 74, no 11S do 74, e, pois, de alguma maneira trata ese momento de liberación. Chámase Yo pisaré las calles nuevamente porque, en plan, un momento no que volve a Chile. Hipotéticamente o cantante, neste caso Pablo Milanés, que é mundialmente conocido. Vou tratar un pouco de que vai un pouco o concerto, porque a través da canción, porque é moi interesante como é a resposta emocional dos espectadores. Ao principio da grabación non vin un vídeo, nin escoitei todo o concerto, entón solo baseome neste principio da canción. Están como cantando, sabes, como fan os argentinos, tipo todo eso, guau, tal, xa somos libres, xa non nos tiran de helicóptero, sabes? E empeza a sonar a guitarra de Pablo Milanés. E todo se volve silencio. Y canta: Yo pisaré las calles nuevamente de lo que fue Santiago ensangrentada, y en una hermosa plaza liberada me detendré a llorar por los ausentes. E é super emotivo este momento da canción porque realmente se están chorando polos ausentes. Síntese como un funeral cuxa misa está sendo oficiada por Pablo Milanés e por unha guitarra solitaria que resuena no eco do local. En xeral toda a canción é preciosa poéticamente. Vou recitar toda. Yo vendré del desierto calcinante y saldré de los bosques y los lagos y evocaré en un cerro de Santiago a mis hermanos que murieron antes. Outra vez, seguindo esa idea de funeral polos ausentes, de recordo da brutalidade das ditaduras militares e do imperialismo yanqui,
E é moi interesante porque nas seguintes dúas estrofas vaise revertir este sentimento e vaise cambiar a un sentimento que parece en principio contradictorio, pero non é para nada. Bueno, vou ler. Yo unido al que hizo mucho y poco, al que quiere la patria liberada, dispararé las primeras balas, más temprano que tarde sin reposo. Retornarán los libros, las canciones, que quemaron las manos asesinas. Renacerá mi pueblo de su ruina y pagarán su culpa a los traidores. Un niño jugará en una alameda y cantará con sus amigos nuevos, y ese canto será el canto del suelo, a una vida segada en la moneda. É boísimo, é boísimo. É moi interesante. O que quero decir é cando se di dispararé las primeras balas más temprano que tarde sin reposo, retornarán los libros, las canciones que quemaron las manos asesinas, renacerá mi pueblo de su ruina y pagará con su culpa a los traidores. O público volve o sentimento de júbilo, de alegría, de liberación. É boísimo porque toda esa xente que vira a seus irmáns, a seus pais, a seus fillos, a amigos, a mozas, a compañeiros, mortos, torturados por un réximen criminal, ven que o símbolo polo que eles estaban loitando, que o antiimperialismo, as esquerdas latinoamericanas e así, e se está cantando. Renacerá mi pueblo de su ruina y pagarán su culpa a los traidores. E é boísimo. Bueno, e logo vai repetir o de yo pisaré las calles nuevamente, a primeira estrofa. E nada, é verdadeiramente emocionante a grabación, recomendo vela moitísimo. Vou vos deixar o link na descripción, que os parece un youtuber. Nada, no obstante, aquí ven o malo, aquí ven a profundidade. Todos estes movementos dos que Pablo Milanés e Silvio Rodríguez tamén, aínda que non cantan esta canción, eran cabeza cultural musical, literaria, si queres. É que non existe unha diferencia real entre literatura e música. Non. Bueno, toda esta xente, este antiimperialismo de esquerdas, non sei que, non é máis que a representación en Latinoamérica e nos países do chamado terceiro mundo do imperialismo soviético, da contrarrevolución stalinista e do nacionalcomunismo. É importante ver que, por exemplo, como esta canción é dedicada aos mortos polo imperialismo yanqui. É bastante claro. Pero é moi interesante porque tamén podría ser dedicada aos mortos pola represión nas purgas stalinistas, por exemplo, a represión da chamada Comuna de Xangai no 27 por parte do Kuomintang chino con armas soviéticas, da represión, por exemplo, en maio do 37 por parte das forzas stalinistas e republicanas do PSUC, bueno, stalinistas, e é moi interesante, ¿no? Este sentido. En plan, darlle este contexto, quizáis sinalar a hipocresía e a contradición na que se atopa todo este tipo de movementos. Porque mentres proclaman esta liberación, proclaman esta libertad, pois están alineados dunha maneira xeopolítica, se queres utilizar esta palabra repugnante, cun réximen igual que o réximen soviético nese caso, non? Que non só mata os disidentes, sino que mata comunistas. Que non só restrinxe as libertades políticas, sino que representa o grado máis alto de totalitarismo do capital, no que o Estado é unha representación clarísima e super omnipresente dos intereses do capital nacional, neste caso ruso, na Unión Soviética, pero podemos falar igual de Cuba, podemos falar igual de todos estes réximes do antisocialismo real, realmente existente.
Vese bastante claro nesta canción, tamén vese en todas estas cancións políticas desta época. Bueno, non fai falta nin siquiera mencionar o eslogan famoso da Revolución Cubana, patria ou muerte, que é a patria pa a clase obreira. A patria pa a clase obreira non é máis que as xaulas nacionais nas que se atopa a súa opresión. A nación para a clase obreira non é máis que o marco territorial e político da súa opresión. Para as clases burguesas é o marco necesario para a acumulación do capital e para o seu enriquecemento. Entón, nese sentido, toda a reivindicación do que é unha nación, inda que sexa oprimida, da patria socialista e todo eso, non é máis que a reivindicación do capital nacional, da explotación dos obreiros nacionais, e eso leva consecuentemente sempre a represión política brutal de todo o movemento autónomo de clase. Nese sentido, por exemplo, quero recordar a experiencia do 56 húngaro, que aínda que ten bastantes limitacións dende o punto de vista programático, é un movemento autónomo de clase en contra da opresión que estaban vivindo por parte non tanto do imperialismo soviético, sino dos antisocialismos realmente existente que se estaba vivindo, e como foi brutalmente aplastado polo imperialismo soviético. Nese sentido, eso, quero recordar algunhas frases que son tan emotivas artísticamente e si ves o contexto, pero si ves o contexto dunha maneira de clase, son repugnantes. Yo unido al que hizo mucho y poco, al que quiere la patria liberada, a liberación da patria é a liberación da opresión nacional autóctona. Unha patria liberada é unha clase obreira enxaulada e viceversa. ¿Cómo se di? Renacerá mi pueblo de su ruina y pagarán su culpa los traidores. Pregúntome, traidores a qué? Para ser un traidor tens que primeiro estar no meu campo e despois pasarte ao outro lado. Eso é unha traición. Isto sempre se ve, por exemplo, tamén se ve nas cancións de partisanos, por exemplo, na Italia da Segunda Guerra Mundial. Isto vese moi ben no que é a traición. Esta traición enténdese sempre dentro dun marco nacional. Ti traicionaches o pobo, a nación, a patria. Nese sentido, os comunistas non falamos así. Os únicos traidores son persoas que estaban nun campo de clase e que se pasaron a outra barricada, por así decirlo, pero Pinochet non é un traidor. Pinochet é un sicario do capital e do imperialismo americano. Pinochet é un fillo de puta, pero non un traidor. Nunca estuvo con nós. Solo estuvo cas persoas que representaban esa nación. Solo estuvo cas persoas que eran, por exemplo, o seu presidente de goberno cando ele estaba nas Forzas Armadas. Eso sí que é unha traición. Pinochet pódese dicir que traicionou a Allende, pero non traicionou a clase obreira chilena. Traicionou pois os seus líderes máis benevolentes. Pero nada máis. Pero bueno, e nese sentido tamén quero falar un pouco do que é a liberación democrática, que representa non só como a imaxen que dá a canción, que é a liberación nacional de Chile, sino tamén a liberación nacional argentina. A democracia é unha forma de explotación do capital como é a ditadura. A democracia é unha forma de ditadura do capital como é as ditaduras máis duras, máis antiparlamentarias, se o queres decir así. En ese sentido, é moi importante estar como sabes? Ver, o sea, estar al loro do que é este tipo de cancións. Eu, ahora vou abrir outro rollo. Eu amo a nova canción chilena, a nova trova
cubana, as cancións protestas desa época, lo amo. E dende un punto de vista político incluso, as cancións, senón quitándolle un pouco ese contexto, apropiándose un pouco delas, son preciosas. O sea, e son inspiradoras. Por exemplo, penso en Somos prehistoria que tendrá el futuro, somos los anales remotos del hombre. Estos años son el paso del cielo, em, que, bueno, son frases de Silvio Rodríguez, na canción de Al final de este viaje en la vida. É increíble esas letras. O sea, é increíble esa canción, é increíble todo. Dende un punto de vista artístico. Pero se lle ves o contexto político, queda corto. Representa uns intereses que non son intereses de clase emancipatorios, perdón. Bueno, nada, o sea, simplemente, a ver, toda esta parte do medio é política e son posicións pouco populares. Entón, bueno, si vos tedes que quedar con algo deste vídeo, non vos quedes ca parte política, porque é unha parte que é moito máis difícil de explicar nunha sección de 5 ou 7 minutos nun vídeo de YouTube. Pero o que sí que quero que vos quededes son con recomendacións. Non só a recomendación de Yo pisaré las calles nuevamente nesta grabación de Pablo Milanés. A canción é preciosa, pero esta grabación é moito mellor. Non só a recomendación do disco en xeral da grabación en vivo deste concerto, senón toda a canción protesta latinoamericana. Víctor Jara, lo amo, lo amamos. Violeta Parra, la amamos. Silvio Rodríguez, me tiro de los pelos, eres perfecto. Pablo Milanés, Pablo Milanés, o sea, o sogro de Federico Pérez de Era Visto era Pablo Milanés. Simplemente quero que quedes con esto. Pablo Milanés estuvo vivindo en Carnota. E nada, a recomendación que quero realmente facer é de eses artistas e especificamente de algúns discos. O disco de Al final deste viaje de Silvio Rodríguez é perfecto. O disco de... Ay, Dios mío. El derecho de vivir en paz de Víctor Jara é perfecto. E nada, quero que quedes con eso. De feito, teños en vinilo, así que vou vos enseñar algúns vinilos. Vale, os discos que teño, non teño ningún de Silvio Rodríguez, pero primeiro, Víctor Jara, La población. Bueno, non o vedes, imaxinadevolo nun espello e xa está. Bueno, ten cancións moi chulas. A mí mólame moito El hombre es un creador, porque é sobre traballar, pero é bastante tonta, tipo, é bastante infantil. E está moi ben. E bueno, ten algunha canción máis chula, o sea, bastante máis chula, pero bueno, esta é a que máis me mola. Logo, El derecho de vivir en paz. Este é un discazo, non o podedes ver porque me estades vendo un espello. Eu gustoume vendo un espello, entón non sei se vos tamén. Bueno, ten El derecho de vivir en paz, que é un temazo. Outra vez, antiimperialista, o que sexa, sabes, en plan, antiimperialista nun sentido burgués, alineado co imperialismo soviético, pero increíble. La luna es una explosión que funde todo el clamor, el derecho a vivir en paz. La luna es una explosión que funde todo el clamor é unha frase para ter tatuada, pero como unha obligación, sabes? Tipo, en plan, calquera persona que queira vivir non sei, a 100 metros de min, ten que ter eso tatuado. Bueno, Pablo Milanés. Esta ten unha bastante chula que é Vamos a jugar al pasado e Yo no te pido, pero bueno, non é, teño que decir, non están as máis bonitas neste disco, pero mola, está bastante guai. Violeta Parra, la amamos, está aquí, ves, flequillo da.
Este ten unha moi chula que é Arauco tiene unha pena, bueno, tiene unha pena, perdón, dixen en galego. Arauco tiene unha pena que é moi chula. É sobre a loita dos indios mapuches en Chile. O sea, é bastante explícitamente acerca do tema. Logo tamén, o sea, ten algunhas algunhas cancións chulas. Por exemplo, En los jardines humanos está moi ben. Teneme en tu corazón está ben tamén. E nada, apoio bastante. Y bueno, no, según El favor del viento tamén mola. Deixarevos todo na descripción se me acordo. Pero nada, este está sendo un vídeo bastante longo, así que vou no acabar aquí. E vou no acabar ca portada do disco de Pablo Milanés, sustituindo a miña cara, bueno, non a vou sustituir. Co disco de Pablo Milanés aquí en primeira portada, porque é un discazo, é unha portada moi chula, gustan as letras vermellas que ten, é bastante como impactante. E nada, hasta outra.